Que tal, saúdos? Nova operación contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés. Hai unha decena de persoas detidas e outros tantos rexistros en concellos como Vilagarcía, A Illa, Vilanova e Caldas. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Morre atropelado un traballador na rotonda do Bao en Pontevedra. O falecido foi arrolado por un camión que non parou tras o suceso. O conductor xa foi identificado e está a ser investigado por un presunto delito de homicidio por imprudencia. Comisións Obreiras e persoal do Servizo de Emerxencias e Protección Civil de Sanxenxo denuncian acoso laboral no concello. Sinalan directamente o alcalde Telmo Martín, o que acusan de utilizar métodos coercitivos para silenciar as demandas de mellora de medios e seguridade feitas polos traballadores. BNG, PSOE e non adscritos de Ribeira solicitan a revisión do proxecto do carril bici deste concello. Consideran que a proposta do goberno non garante a seguridade nin a funcionalidade do servizo. A Mancomunidade do Salnés quere darlle un impulso ao turismo de autocaravanas. O organismo comarcal acaba de presentar un plan para crear áreas nos municipios do interior co obxectivo de desconxestionar os municipios costeiros, fomentando este tipo de turismo en concellos como Meis, Ribadumia ou Meaño. Ribeira conmemora o Día da Danza. Vai ser este domingo cunha clase aberta a cargo do taller Alecrín a partir das 6 da tarde no Malecón, onde se desenvolverán un total de 14 propostas de diferentes estilos musicais. Contarán tamén co acompañamento do DJ Dani Fontaíña. Asuntos que trazamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos con esa nova operación antidroga no Salnés. En marcha un novo operativo contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés. Hai unha decena de persoas detidas e outros tantos rexistros en concellos como Vilagarcía, A Illa, Vilanova e Caldas. Na capital arousá, o dispositivo foi apoiado dende o aire coa intervención dun helicóptero da Policía Nacional. Precisamente estamos ante unha operación na que participan axentes da Nacional e da Garda Civil despregados dende primeira hora deste mércores nun operativo centrado nunha importante organización dedicada ao narcotráfico. A operación está dirixida pola maxistrada da sección de Civil de Instrucción do Tribunal de Instancia de Caldas. Segundo apuntan dende o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, está previsto que as persoas detidas pasen este próximo venres a disposición xudicial. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Outra das noticias importantes deste mércores: morre atropelado un home de 48 anos na rotonda do Bao en Pontevedra. A vítima era un operario veciño de Vigo que estaba a realizar traballos no polígono. Segundo o 112, o accidente rexistrouse pouco despois das 8 da mañá deste mércores. O falecido foi arrolado por un camión que, apuntan dende a Garda Civil, non parou tras o suceso. Non se sabe se foi coa intención de darse á fuga ou se non se deu conta de que golpeara o peón. Aínda que ata o punto se desplazou unha ambulancia do 061, os sanitarios non puideron salvarlle a vida. O despregue de medios na zona da rotonda provocou importantes retencións de tráfico en ambos sentidos, cara a Pontevedra e a Vilagarcía. O condutor do camión, que xa foi identificado, está a ser investigado por un presunto delito de homicidio por imprudencia.
Tres veciñas de Rianxo reteñen un ladrón que acababa de roubar nun establecemento da localidade. As imaxes, recollidas por outra veciña co seu móvil dende a fiestra da súa vivenda, acabaron viralizándose tras ser difundidas a través das redes sociais. Este é o momento no que as tres mulleres reteñen o ladrón, un vello coñecido das forzas da orde, o que lle constan numerosos antecedentes anteriores, que acababa de roubar nun establecemento situado na urbanización da Martela. A pesar dos intentos de fuxida, o presunto delincuente non é quen de desfacerse da férrea marcaxe das aguerridas mulleres, que mesmo puxeron en perigo a súa integridade física, co fin de deter o malfeitor. Como boa historia, o desenlace tivo un final feliz. Ao pouco tempo chegaron os axentes e o ladrón puido ser detido. As imaxes que foron captadas por outra veciña dende a fiestra da súa vivenda fixéronse virais nas redes sociais. O suceso reabre ademais o debate sobre a inseguridade que se dá na localidade, onde os furtos e pequenos roubos a negocios da vila están a ser unha constante. E a Policía Local de Pontevedra tramitou no primeiro trimestre do ano 160 denuncias por estacionamento e circulación indebida nas zonas peonís da cidade. Ademais, impuxeron outras 13 infraccións por incumprimento da lei de tráfico e outras normativas. En concreto, 51 sancións foron por circulación. Tres veciñas de Rianxo reteñen un ladrón que acababa de roubar nun establecemento da localidade. As imaxes, recollidas por outra veciña co seu móvil dende a fiestra da súa vivenda, acabaron viralizándose tras ser difundidas a través das redes sociais. 13 infraccións detectadas vinculadas á lei de tráfico e outras normativas. Atópanse vehículos que circulaban carecendo de seguro obrigatorio ou coa ITV caducada, persoas que non respectaron a liña continua ou infraccións cometidas por transportes ou persoas usuarias de vehículos de mobilidade persoal. Finalmente, a meirande parte das denuncias, 109, foron xestionadas a través do ollo móvil. Neste caso, dirixíronse a vehículos estacionados excedendo o tempo máximo permitido ou aparcados totalmente fora dos horarios habilitados. Dende a Policía Local confirman que seguirán intensificando os controis nestas zonas de preferencia peonil, con especial fincapé na zona monumental. Comisións Obreiras e persoal do Servizo de Emerxencias e Protección Civil de Sanxenxo denuncian acoso laboral no concello. Sinalan directamente o alcalde, Telmo Martín, o que acusan de utilizar métodos coercitivos para silenciar as demandas de mellora de medios e seguridade feitas polos traballadores. A pinga que encheu o vaso foi a apertura de varios expedientes disciplinarios por faltas moi graves. O sindicato advirte, se non se retiran, comezarán as movilizacións e pensan xa no verán. A apertura de 3 expedientes disciplinarios por faltas moi graves a membros do Servizo de Emerxencias e Protección Civil de Sanxenxo e a pinga que enche o vaso para comisións obreiras. O sindicato denuncia que son métodos coercitivos para silenciar os traballadores. O expediente é claramente unha vendetta por reclamar dereitos. E o alcalde o que busca é silenciar con métodos e con medios coercitivos o que non resolve coa súa xestión. Sanxenxo non é o seu cortijo, non é a súa empresa privada e os bombeiros non son os seus peóns. Comisións denuncia carencias de medios e de persoal e incumprimentos en prevención de riscos laborais. Os representantes sindicais aseguran que traballan con equipos de protección individual caducados, que as baixas non se cobren e que as quendas non cumpren as condicións fixadas por unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Porque entendemos que isto é como decían os compañeiros, un ataque hacia nas relacións laborais, hacia os traballadores e hacia os representantes dos traballadores. Levamos anos padecendo un acoso, porque é así, constante, hacia o servicio de emerxencias, porque está claro que o queren desmantelar, dende fai tempo, pero, sobre todo, estamos padecendo un atentado contra a dignidade e os dereitos
dos traballadores. Ante esta situación, o sindicato anunciou mobilizacións. Exixen a retirada das sancións e unha mellora das condicións do servizo. Comezarán coa manifestación do 1 de maio e unha recollida de sinaturas entre o persoal do Concello para solidarizarse cos expedientados. Pero xa pensan no verán. Que sepa Telmo Martín que acaba de declarar unha guerra e que esa guerra supón ni máis ni menos que unha intensa conflitividade laboral. E, evidentemente, unha resposta permanente e continuada hasta conseguir que ese expediente se aparque. E se ese expediente nos aparque, auguramos que este verano en Sanxenxo vai a ser un verano bastante movido. O Servizo de Emerxencias conta con 17 traballadores. Actualmente hai 5 de baixa, 4, segundo din dende Comisións Obreiras, por situacións de acoso laboral. Xubilados e pensionistas da CIGA concentráronse este mércores ante o Centro de Saúde de Vilagarcía en defensa da sanidade pública. Denuncian o incremento das listas de espera, en especial na atención primaria. Apuntan que un doente non pode agardar máis de 15 días para unha simple consulta. O colectivo mantén en marcha un calendario de movilizacións e tamén unha recollida de sinaturas. Nova concentración en defensa da sanidade pública, desta volta convocada polo colectivo de xubilados e pensionistas da CIGA. Este mércores levaron as súas reivindicacións ás portas do Centro de Saúde de San Roque, en Vilagarcía. As listas de espera son interminables, inda que este dicindo o señor Rueda que as listas de espera son cortas, é mentira, porque conocemos casos que para poñer unha cadeira teñen que esperar ano e medio, casi 2 anos en lista de espera, derivan todo ao privado, cando nós defendemos o público non o privado, porque o privado é mandar cartos para fora da sanidade pública. Poñen o foco na complicada situación que denuncian se está a vivir na atención primaria en ambulatorios como este. Cando antes nos centros de saúde pedías unha cita médica, normalmente xa daban o día seguinte. Agora xa xa dan a semana seguinte, aos 15 días, que eso é triste. Se unha persoa ten unha doenza, non pode esperar 15 días para ser atendido polo médico. Denuncian que na área sanitaria de Pontevedra e Salnés hai varios puntos críticos. Destacan Vilagarcía ou Cambados e mesmo os ambulatorios da capital da provincia. En Pontevedra todos os centros, ti vas a Parda e botas ali mediodía tranquilamente. Vas a Mollabao, tardas por unha lista de un especialista 6 meses. Que non sea pola vista van ao ano casi. Hai 3 meses que os xubilados e pensionistas da CIGA puxeron en marcha esta campaña en defensa da sanidade pública, unhas mobilizacións que van continuar ao longo do vindeiro mes. Ao mesmo tempo, manteñen activa unha recollida de sinaturas entre os doentes. E a plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza decidiu estender as súas protestas tras non obter resposta da xerencia da área sanitaria nesta segunda xornada de movilización. A concentración, que inicialmente ia desenvolverse de 9 a 3, mantívose durante toda esta tarde e está previsto que continúen ás portas do hospital tamén pola noite. Aí así seguirán ata que o xerente da área sanitaria de Santiago e o Barbanza acceda a recibilos para abordar os problemas das listas de espera. Insisten dende a plataforma que os datos oficiais están sesgados, posto que se trata de medias entre as consultas urxentes, preferentes e ordinarias. Ademais, non constan as citas para segundas consultas e revisións que en algunha especialidade acumulan máis dun ano de demora. Lembran que xa é a terceira vez que solicitan unha xuntanza co xerente sen ter contestación. E o BNG leva ao Parlamento a decisión do Sergas de concentrar a atención sanitaria urxente nos PACs durante as mañás dos sábados. Pero os nacionalistas trátase dun novo recorte sanitario e exixen a súa retirada. O Bloque Nacionalista Galego volve a denunciar o que para eles é un novo recorte máis na atención sanitaria. Segundo os nacionalistas, a primeiros deste mes de abril, a xerencia da área sanitaria Santiago Barbanza comezou a aplicar sen respaldo de ningunha lei a concentración da atención sanitaria urxente nos PACs durante as mañas dos sábados. A medida está a suscitar un rexeitamento unánime por parte dos profesionais sanitarios, pero principalmente dos pacientes.
Poñen o exemplo dos veciños de Porto do Son, Lousame ou Outes, que non son atendidos nos seus respectivos centros de saúde e teñen que desplazarse aos PACs de Ribeira ou Noia para seren atendidos, incrementando as distancias de desplazamentos. Dende o BNG non están de acordo con esta decisión e piden a súa retirada inmediata. Donde antes había un médico para atender os sábados pola mañán en Porto do Son, un médico en Outes e un médico en Lousame, ahora mismo están concentrando todo en Noia e non poñen 4 médicos para resolver todas esas urxencias ou todo ese servicio de punto de atención continuada que lles cae en riba. Nós vimos de presentar iniciativas no Parlamento Galego, en primeiro lugar, para que a Consellería de Sanidade retire de inmediato a decisión que tomou unilateralmente a xerencia da área sanitaria Santiago Barbanza. E en segundo lugar, e dado efectivamente non só o rexeitamento que hai, sino que eso incidiría no deterioro da calidade asistencial que xa está a recibir neste momento a poboación, que a Xunta de Galicia, que a Consellería se reúna cos representantes dos traballadores e negocien que tipo de medidas hai que tomar, pero evidentemente que non vayan no sentido de reducir cada vez máis a prestación sanitaria, obligar a poboación cada vez a moverse máis, unha poboación envellecida como temos nestas comarcas. E saiban tamén que a AMPA do Colexio Alomba en Vilagarcía reclama unha revisión da fachada do edificio logo dos desprendementos rexistrados nos últimos meses. O colectivo de nais e pais reclaman a xuntanza co xefe territorial de Educación en Pontevedra para que dea conta do estado no que se atopa a infraestructura. Denuncian que nunha visita de César Ares ao centro, logo das obras executadas tras os desprendementos, comprometerase a revisión e reparación de toda a fachada e outras obras como a eliminación de pingueiras, a instalación de láminas nas fiestras para a protección do sol na fachada sur, con toldos para a zona de infantil ou unha nova pista deportiva. Dende AMPA critican a pasividade da Xunta ante esta problemática que entenden afecta a seguridade da comunidade educativa. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar dunha iniciativa que vai poñer en marcha o Concello de Ribeira para aproveitar os escaparates dos locais comerciais que están baleiros para facer promoción turística. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas, colaboración entre a Xunta e o Concello de Pontevedra para construir un novo parque canino na cidade. Estará situado nunha parcela de 2.500 metros, cedida polo goberno local no barrio da Parda, na zona de Conde de Bugallal. Agora será o goberno galego quen se encargue da súa construción cunha achega de 100.000 euros. A intención é que estea rematado despois do verán. Unha parcela de 2.500 metros cadrados da rúa Conde de Bugallal converterase despois do verán nun gran parque canino. A hoxe a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra asinaron o protocolo de colaboración para levar adiante esta intervención. Pero hoxe centrámonos en algo que entendemos fundamental e ademais un compromiso do presidente Rueda con todas as cidades galegas, visto que estamos nunha sociedade onde impera cada vez máis os animais de compañía. E a sociedade é certo que tamén se ve como vai madurando, e madurar a sociedade tamén supón que teñamos que ter espacios compartidos. A parcela de titularidade municipal foi cedida polo Concello. Dos traballos para acondicionala encargarase a Xunta, que destinará 100.000 euros. As obras comezarán en xuño e a intención é que estea operativo despois do verán. Finalizado o parque, o mantemento será responsabilidade do Concello. Que non é só un espacio donde ter os cans, sino que vai moito máis alá. Habrá dende fontes para que poidan beber, ata dispensadores de bolsas para que non haxa problemas, obstáculos, lugares de xogo, e donde tamén poidan interaccionar non só os cans, sino os donos dos cans. Actualmente Pontevedra carece de parque canino tralo peche do que se atopaba na Xunqueira de Alba polo inicio das obras do nó de bombeiros. Na cidade hai máis de 18.000 cans rexistrados, aproximadamente un por cada 5 habitantes. E vai a estar ubicado nun barrio, ademais,
que está en crecemento, non? Que está en crecemento actualmente e que vai a crecer máis no futuro, sobre todo polo PIA que está executando a Xunta de Galiza con 2.000 e pico vivendas de xente ademais nova que a que realmente máis animais de compañía ten, non? Polo tanto, isto tamén adiantarse ao futuro, non? Segundo explicou a conselleira, en toda Galicia son máis de 830.000 os animais de compañía rexistrados. Deles, o 89% son cans. De aí a aposta do Goberno da Xunta por dotar deste tipo de instalacións a 7 cidades galegas. Pontevedra é a segunda, despois de Ferrol. Bueno, pois na súa visita a Pontevedra, a conselleira de Medio Ambiente anunciou que os estudos técnicos para atopar solucións aos asolagamentos nas rúas Fernando Olmedo e Casimiro Gómez xa están rematados. Segundo Ángeles Vázquez, o seguinte paso será concretar os proxectos para a súa execución. Para leválos adiante, a Xunta ten 3 millóns de euros reservados. Así as cousas, a conselleira sinalou que as inundacións non se van eliminar por completo. Hai unha disponibilidade, hai un orzamento para Pontevedra en canto a zonas inundables, que é 3 millóns de euros, pero é algo que avanzaremos a posteriori, cando xa este totalmente concluído, que, bueno, pues agardamos que sexa en poucos meses, non? Pero sí hai un traballo de fondo, con facilidades por parte do Concello, e aquí as dúas administracións perseguimos o mesmo, e iso é maior calidade de vida para os veciños. Somos conscientes de que eso non vai evitar o 100% que haxa inundacións, e é algo que todos debemos de saber, pero sí é certo que pode amortiguar moitísimo a situación, e polo tanto, bueno, pues seguiremos da man, e a partir de aí pois veremos ata onde somos capaces de chegar. Cal é a causa pola que non desagua ben cando hai inundacións? A marea por un lado, pero tamén hai unhas canalizacións que non estaban funcionando. Eu non sei cal é o resultado deses estudos, vale? Dependendo de cal sea o resultado deses estudos, resulta que a partir de aí os proxectos poden ser diferentes. En todo caso, o Concello, efectivamente, eu me alegro que a Xunta teña consignados eses 3 millóns, que espero que cheguen para executar todos os proxectos, pero senón o Concello tamén tiña previsto e ademais ten presentado ao Sedil colaboración económica no caso de que fora necesario. E outro asunto tamén en Pontevedra, xa están en marcha as obras do novo pabillón deportivo de Monte Porreiro. Os traballos comezaron coa demolición das antigas instalacións. Está previsto que esta primeira fase se prolongue unhas 6 semanas. Despois comezarán as tarefas de excavación e construcción. O novo pabillón será un edificio semisoterrado con accesibilidade universal. Contará con 2 alturas, cunha pista deportiva de 1.250 metros cadrados, ximnasio e vestiarios na planta baixa e gradas e área administrativa no nivel superior. Ademais, sobre a cuberta do pabillón crearase unha nova praza pública duns 5.000 metros cadrados, a máis grande do barrio. Contará cunha cuberta axardinada e disporá dunha gran pérgola de entre 700 e 800 metros cadrados de superficie. Esta estructura albergará paneis solares para autoconsumo da instalación. O proxecto conta cun orzamento de 6,4 millóns de euros e un prazo de execución de 30 meses. A previsión é que as obras se desenvolvan ao longo deste 2026 e no 2027 para que as novas instalacións poidan estar rematadas no 28. A Mancomunidade do Salnés quere darlle un impulso ao turismo de autocaravanas. O organismo comarcal acaba de presentar un plan para crear áreas nos concellos do interior. A idea é desconxestionar os municipios costeiros fomentando este tipo de turismo en concellos como Meis, Ribadumia ou Meaño. Segundo os cálculos da Mancomunidade, precisaríanse unhas 300 prazas para dar resposta a toda a demanda. Cada vez está máis de moda e cada vez supoñen un maior desafío para unha comarca tan turística como o Salnés. Pero a Mancomunidade ve no turismo de autocaravanas unha oportunidade como ferramenta desestacionalizadora e como polo de atracción de novos visitantes. Dende a Mancomunidade do Salnés, pois o que estamos é precisamente, bueno, de feito xa se fixa, acabamos de presentar o proxecto, digamos, do plan estratégico do turismo, que ao final, pois o que nos permite é identificar, bueno, pois todas as plazas que poidan existir
invertir que hai no que é a mancomunidade e ao mesmo tempo plantexar pois esas posibilidades, non, de futuro no que pode ser o turismo de autocaravana. Esa proposta inclúe un modelo de ordenanza e tamén pon sobre a mesa a posibilidade de crear novas áreas para estes vehículos en concellos do interior da comarca. Unha oportunidade moi importante para o turismo de interior, o turismo dos que somos concellos máis do interior, como poden ser Meis, pode ser Ribadumia ou tamén pode ser mesmo Meaño, non? Por lo tanto, eso de alguma maneira pois nos permitiría pois que a costa pois quedase un pouco máis libre e que os propios concellos un pouquiño máis de interior, que temos outras oportunidades turísticas tamén, pois descongestionar pois o que pode ser pois ese turismo de autocaravana en concellos pois moi específicos, non? Unha oportunidade, entende o presidente comarcal, que permitiría tamén a outros municipios costeiros alixeirar a súa presión turística, tendo en conta ademais que neles a oferta para autocaravanas é privada. Como pode ser o caso de Ailla, mesmo Grove ou calquer outro concello no que, bueno, pois sabemos xa que hai un número importante de número de autocaravanas e creando pois esta rede de caravanas, de espacios para caravanas no que pode ser a comarca, pois descongestione, polo tanto é unha oportunidade para os que estamos máis no interior e trata de oxigenar precisamente pois esas zonas que están máis con máis número, que a veces é dificultoso tamén para a xestión propia deses concellos. Este plan estratégico marca como horizonte o 2028. O seguinte paso será coordinar cos distintos concellos esta folla de ruta co obxectivo de captar fondos de outras administracións para a creación desas novas áreas públicas de autocaravanas. Segundo os cálculos da propia mancomunidade, precisaríanse unhas 300 prazas para dar resposta a toda a demanda. Máis cousas, BNG, PSOE e o grupo de non adscritos presentaron unha moción conxunta solicitando a revisión do proxecto do carril bici entre o centro urbano de Ribeira e Palmeira. Consideran que a proposta do goberno, con un investimento dun 600.000 euros, non garante a seguridade nin a funcionalidade da infraestrutura. Se ben os grupos da oposición apoian a creación dun carril bici que conecte o casco urbano de Ribeira coa parroquia de Palmeira, consideran que o proxecto presentado polo goberno non é o máis axeitado, posto que non garante a seguridade nin a mobilidade sostible. O trazado non é lineal, senón que cruza a estrada aos poucos metros de iniciar o percorrido. Denuncian tamén que o proxecto suporá unha importante afección á veciñanza, coa reducción de espazos para aparcamento e a eliminación de beirarrúas nalgúns treitos, onde se atopan numerosas vivendas como a recta de Palmeira. Hai unha certa distancia entre a beirarrúa e o que son as casas, e do outro lado esa diferencia non existe en moitos dos puntos, e o que o proxecto propón é derribar a beirarrúa e sustituíla por un carril bici. Polo tanto, os veciños que teñen unha porta que a súa casa dá directamente a beirarrúa vanse encontrar con que van a pasar por diante da súa casa bicicletas que, se unha persoa practica un pouco de ciclismo, saberá que non é moi difícil en esta recta, si se vai hacia abaixo, alcanzar uns 30 km, 35 km por hora, sen moito esforzo. Polo tanto, vanlle pasar pola porta da súa casa a menos de uns poucos centímetros unha bicicleta a unha velocidade na que pode provocar accidentes casi asegurados. En materia de turismo, entenden que o trazado non conecta cos principais puntos de interese, xa que o carril bici discorrería pola marxe contraria, obrigando os ciclistas a atravesar a estrada e realizar manobras que poden supoñer un risco para a súa seguridade. Tiene que dar acceso a los puntos más visitados, puede ser la playa Riazor, la playa de Coroso, el camping, etcétera, etcétera. Y en este caso no se cumple. Además, un carril bici, una cosa que tiene que cumplir siempre es que sea practicable y que sea fácil de utilizar. Es decir, un carril bici, no nos oponemos a que se construya, pero claro, que si se construye, que sea algo que se va a utilizar, no simplemente que sea coger la subvención que nos viene en este caso del Estado o de donde sea para construir lo que nosotros queremos que hacer, sino que tiene que ser algo que realmente el ciclista opte por utilizarlo porque lo vea práctico, fácil y seguro, cosa que creemos que utilizando el margen izquierdo no se cumple. Por todos estes motivos, defenderán unha moción conxunta no pleno do próximo luns, solicitando a reconsideración dun treito do actual trazado para configurar unha alternativa que garanta a seguridade, integración e funcionalidade da infraestructura. Facemos unha proposta agora mesmo que está o procedemento aínda aberto para que se poida reconsiderar unha parte deste trazado, porque queremos que se mellore ese trazado e ademais porque vai a implicar que a súa execución vai a coincidir coas obras que actualmente están paralizadas na parroquia de Palmeira e sobre todo nunha época de verán onde se pode armar un caos e un tráfico considerable.
E Ribeira recuperará os locais comerciais baleiros para a promoción turística. O Concello cubrirá os escaparates con imaxes turísticas do municipio, contribuindo así ao embelecemento do centro urbano e a revitalización das zonas comerciais. O Concello de Ribeira avanza na súa política de embelecemento das rúas comerciais cunha nova iniciativa que porá en valor os locais baleiros. Os escaparates nos que actualmente prolifera cartelería obsoleta converteránse nun espazo de promoción turística coa colocación de vinilos cos principais recursos e atractivos que ofrece o municipio. Mellorar o que é a estética das zonas comerciais, o que é evitar pois o feísmo e esa contaminación visual que temos moitas veces nas rúas por mor pois de toda esa cartelería xa obsoleta, desa cartelería excesiva moitas veces que incumpre ademais o que son as ordenanzas pois neste caso. Polo tanto, vamos a poñer en marcha unha iniciativa, como digo, que vai da man das concellerías de comercio e tamén de turismo para embellecer, mellorar o que son pois os escaparates de todos os locais, dos locais baleiros do noso municipio, non? Vamos a falar tamén pois de uns vinilos que van a obrigar tamén pois a esa prohibición de fixar cartéis en locais privados, cumplindo así as ordenanzas, e que máis pois creemos que vai a ser tamén unha oportunidade para mostrar a visitantes, a veciños, todos esos recursos turísticos do noso municipio. Pódense sumar a esta iniciativa os propietarios de locais que actualmente estean sen actividade e cumpran unhas mínimas condicións de limpeza e conservación para a colocación dos vinilos. É unha iniciativa que vai dirixida pois a todos eses propietarios, propietarias de locais que están baleiros a día de hoxe, que están sin actividade e que queren pois darlle unha mellor vida, que queren pois aproveitar esta iniciativa do Concello para vinilar con recursos turísticos do noso municipio pois esos espazos, uns espazos que van a ser pois máis vistosos, que supoño que tamén vai a ser un aliciente para poder ser alugados en vindeiras semanas, etc., para ter máis oportunidade de ser visualizados e que ademais pois van a mellorar, como digo, a estética das rúas comerciais, evitando pois todos esos problemas que temos de feísmo e de colocación de cartelería que en ningún caso pois pode incumprir as ordenanzas de limpeza. A participación será de balde e dispoñen dun mes para formalizar a inscripción a través do enderezo comercio@ribeira.gal. E saiban tamén que a ribeirense Ana Albite foi elixida por unanimidade como nova secretaria xeral das Xuventudes Socialistas de Galicia. A súa foi a única candidatura presentada. A ribeirense, que xa formaba parte da dirección da organización como a responsable de Benestar e Políticas Sociais, vai sustituir no cargo a Xurxo Doval, a toda agora secretario xeral da formación. Albite ocupou o posto número 2 nas listas do PSDG nas pasadas eleccións municipais de 2023 en Ribeira, por detrás de Francisco Suárez Puerta. Xa está en marcha a campaña organizada pola Asociación Boirense de Empresas para celebrar o Día da Nai. As compras realizadas nos establecementos participantes ata o próximo 3 de maio entrarán no sorteo de 3 cestas gourmet compostas por viños e produtos de alimentación de alta calidade procedentes dos propios establecementos asociados. A dinámica para participar será igual que en campañas anteriores, rexistrando os tickets ou facturas a través da aplicación disponible na web ave.gal. O sorteo celebrarase o 4 de maio e os gañadores serán contactados pola AVE. E Ribeira conmemorará o Día da Danza cunha clase aberta a cargo do taller Alecrín. Será este domingo a partir das 6 da tarde no Malecón, onde se desenvolverán un total de 14 propostas de diferentes estilos musicais. Contarán co acompañamento do DJ Dani Fontaíña. Preto de 80 alumnos tomarán parte na mostra de line dance e baile social que organiza este domingo o Taller Alecrín en Ribeira para conmemorar o Día Internacional da Danza. Será a partir das 6 da tarde no Malecón, onde interpretarán unhas 14 propostas de diferentes estilos musicais. Dende o Concello de Ribeira imos conmemorar o Día Internacional da Danza, que é o 29 de abril, con un espectáculo da cargo de Taller Alecrín, que vai a ser o domingo 26, e a verdade é que dentro do Concello de Ribeira, dentro da área de cultura, pois apostamos xa pola danza no Nadal, traendo o cascanueces por primeira vez ao Lago de los Cisnes, e en este caso pois vamos a apostar polo line dance e polo baile social en parella. É unha proposta bastante complexa porque ten
ten que armonizar esas dúas, digamos que evolucións, non? Do baile. Unha cousa son coreografías individuais e outra cousa son coreografías en parella. Aí está o reto un poquinho desta proposta, vale? Todo elo da man do noso DJ residente en Ribeira, Dani Fontaíña, que non hai que esquecer que é un dos profesionales que traballa reo ao noso lado, vale? Isto é moi importante. O contido vai a ser unha viaxe por diferentes estilos de baile, vale? A men de que sea unha clase, pois veremos estilos como é o swing, o country, o soul, a bachata, o cha-cha-cha, o disco, o funky. Son 14 propostas. Realmente son 14 propostas de diferentes estilos que os alumnos desenvolven con nós. Nesta ocasión formarán parte tamén do corpo de baile os alumnos do Grupo de Artes Escénicas de Ámbar, asociación coa que o Taller Alecrín colabora activamente durante todo o ano. En esta ocasión, aquí en el Malecón en Ribeira, tendremos con nosotros al Grupo de Artes Escénicas de la Asociación Ámbar, bien lo comentaba ella anteriormente, con las que trabajamos dentro de nuestra cita con la diversidad, tanto en este como en otros proyectos a lo largo de la temporada, y que a mí personalmente me satisface de unha maneira especial. Dende a organización anuncian tamén que haberá algunha que outra sorpresa, polo que convidan a todos os ribeirenses a achegarse e animarse a participar para conmemorar esta efeméride. Pois así rematamos por hoxe, señores. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.